queda bom grau. Veo que bom grau hai, non hai un partido, non hai un grau partido. Non hai un grau partido. Creo que traía eso. Ya para prácticamente. Ese teníamos a tu oferta con aquel que malla entero. Pero... No, esto é que de Guillermo que facían. Isto de Adriano. A gaitas era máis difícil de facer. Hai que me matar. Tienes que bien estar ya. ¿Qué? Hay que apañar un pequeño. Apañar un pequeño que se queda en la Llegar a saber que está igual. Escolta, noi. Ana! Ana! ¿Tú crees que cuando te saquen grabando algo? Unha tiristeles de Cuba Grande, que ten un tubiño. Algo menudo, algo menudo. Estamos sentando xente. Bueno, pues sí. Xa contamos hoy con 57. Ainda non chega, 57, non chega. Está por ben arriba. Temos que ser máis. Dá bom minuto, ben arriba. Antes algo perdemos. Hai que virar algo menudo. Ganas Ni Jesucristo. ganas de quedar de volver. Hai que volver, senón pareceme mal. É que... Hai que... Ese tamén mallando tantos anos, como me fezo isto a mí? Eso foi un me cago no carallo xa. Eso é sempre Pero fai moitos anos tamén que non malla. Já estamos 200 xuntos, moito tempo mallamos xuntos. sería adredio. Sería algo de venganza. Gustábame a muller dele, levoume a ele. Antes xa. Pero xa hai moito tempo. Xa hai tempo, pero xa todo tamén... Poido deixarme a amiga tes acordos. Nos acordos... Ainda lembras eso. Claro. Eu é que acordo-me daquele tempo, porque me levou aquela mulher que era guapa. Ele levou xa non xa devolveu. Non, xa non era mía tampouco. Xa non era. É por eso me deu ese pau. Deu-me ese pau así, Pois eu percibe que pillada de que intencional non iba. Porque fixo así, intencional non iba, pero podía ir. Ele era meiraza entonces ele era mellor mozo que a min. Sí, pero... Oye, xa non siga que te puxeche tú debaixo do pértago con propósito de señalar. Non, home, non. Relucirte hoxe aí. Non, home, non foi iso. É que deu-me a esquadra con picardía, porque o home... Podíasme dicir, cuántos anos tiñas cando tú empezaste a mallar? Tiñache 13. 13 anos. E que facías de 13 anos? Que facías con malle? Igual que agora? Mallábase así por afora. Sí. Ás veces riñenme e tiña que marchar da aira. Por qué? Porque dabas cos máis ou Porque non iba ben? derramáballe o airado algo. Ai, sí. Bueno, Cos pés tamén. e cos pés. Sí. Bueno, dime, podesme dicir, o malle, de que madeira é? É che de castañeiro. A moca é che de castañeiro e o pértago é de acebo. Qual é a moca? A moca é isto. Esa moca. E eso? Este é o pértago. O que máis pezas ten? Tenche aquí a casoma. Esta chamase casoma. a casoma e este chamase o xugo. Este chamase a caparuza, A caparuza. que é a da moca. Vai na moca. A caparuza vai na moca. Sí, E este é o xugo. sí, sí, E este é a casoma. sí. Bueno, é que andabas polos povos de Monteseiro, mallache máis que en algún sitio? Malleiche moito Moito, sí. no Navallo, No, e mallei tamén na Armilda, Sí, tú esos e en povos Ludeiro. E mallei tamén en Monteseiro algo, para min é para os máis. son os máis. Sí, ben anos. Pepa revolvía a aira. E as mulleres mallaban tamén o malle? Mallaban, e mallaban ben. E mallaban ben. E revolvían a aira. Revolvían a aira e espilían a palla. E despois limpaban o cribo. Claro, máquinas non Sí, hai. había que limpiálo ao cribo, erguendo así ao arriba, que viña o aire e levaba a puxa. E que outro mallador era bon destes povos aquí de Monteseiro? Mallábache ben Vítor de Santiago. Nómbrame máis. E Julio de Cruz del Campo era grande e mallaba ben, tá aí que ele pode dicir ele.
Ai, ese tema mallaba ben. Ben. Eu vexo que temos moi bon estilo de mallar. E tenche corpo e tiña fuerza. Tiña fuerza. Tiña fuerza naquele Bueno, tempo. que me dices? Se cansase máis, que tú fuche carpinteiro, según me dicen, que nestes povos fuche carpinteiro. Sí. Bueno, cansábase máis tirando polo garlopa ou cansábase máis ao malle? Mais ao malle que puñese unhas posturas aquí, Sí. así debaixo do brazo, mallando 2 semanas seguidas. Sí. Mallábase, doía moito aquí, este tendón aquí debaixo do brazo. Sí. Bueno, dicíame que daban unha comida de privilegio por estes povos cando se mallaba, era verdade? Era verdade, mallar a mediodía e á noite tomábamos ben auga ardente e avantábamos algo. Había un gaiteiro tocarse, cuadra. Sí, se non tocaban os platos e as cuchares. Aquí mataban unha ovella, é verdade que mataban unha ovella por día da mallega? E unha cabra ás E veces. unha cabra. Sí. E bueno, se duraba 4 ou 5 días iba durando a ovella, é verdade? Non. Matábase algunha vez a 3. A 3 ovellas. Si, ou cabras. Cando malla, porque daquela cousa echábase moito pan. Moito pan e moita gra había. E non partía ningunha ao malle. Ben. Bueno, Julio, eu lembro moito tamén de cando tú eras serrador. Tú fuches serrador. Sí. Da Serra de Aire. Coa serra de aire, sí. Vinte serrar. Case sempre serrabas por riba. Dime, que cansa máis a Serra de Aire ou o malle? Pois máis o malle que a serra de aire. Cánsase máis. Porque... Non sei por qué, porque... Hai que fazer máis exercicio con malle que coa serra. Sí. Quantos días mallache nunha tirada? De todos os días hoy e mañá é seguido. Seguidos ou seguidos? Seguidos, días seguidos. Hasta 20 e tantos. Hasta 20 e tantos. 20 e tantos. Bueno, salías máis cansado eses 20 e tantos que da serra. Máis que da serra, sí. Bueno, por que pueblos mallache de aí que da parroquia de Monteseiro? Máis que aquí? En Monteseiro, na Armelda, Chao de Leira, na Panda, Palmeán, Navallo, Cova, Lodeiro. Lembras onde había máis pan? Onde había máis cosecha, que era máis grande? En Palmeán había as boas, en Monteseiro tamén, e en Lodeiro algún tamén tiña boa cosecha. E así. Na Panda moi grande tamén, e por aí. Moito ben. Varias grandes. Tiña ganas de lembrar como se mallaba o malle, vexo que non quedan xa moitos malladores, que vosotros sedes moi vos, que xa o dicían todos por aquí, é que hai máis malladores que ainda que vosotros, pero bueno, sobre de que anos, máis ou menos? Pois hai os máis vellos que a nós, e máis novos, máis vellos polo regular, Sí, máis novos menos. e máis novos, algún tamén, pero polo regular máis vellos. Moi ben. Bueno, pois Adriano, muchísimas gracias. Hasta outra ocasión. Hasta que baixes a Palmeán ao inferno. O inferno. Tú chamas o inferno a tu bodega, tes moi bon viño. Hasta o inferno. Moi ben. Baixar un día de día para ir ao inferno. Bueno, moi ben. Xa sei o que quer dicir. Aqueles cubas todas de viño que tes ali para nos invitar ao viño, Sí. e para chamaslle tú ao inferno aquilo. Pero non, aquilo é un cielo. Sí. Aquilo é un cielo. cielo, É claro que é, non é un inferno, é un cielo. Así viño tan bon. E ali naquela bodega. Julio, hasta sempre. Muchas Bueno, gracias. Gracias a ustedes. Bueno, hasta outra nova ocasión que fagamos por aí outra cousa que facíamos das dantes. Vale. Vale. Gracias.